Rianxo foi a capital galega da literatura coa Feira do Libro. Os postos recibiron un gran número de lectores, sobre todo de cara a fin de semana. Esta fin de semana estivo chea de actividades en Rianxo. O Concello desenvolveu unha nova edición da Festa da Xouba a que se achegaron miles de persoas e coincidiu co Día de Galicia. Pero ademais o municipio contou coa Feira do Libro na que participaron unha decena de librerías, cita que visitaron tamén unha vintena de autores ata o día 26, un atractivo máis para os amantes da literatura que visitaron a localidade para coñecer as propostas. O primeiro día foi bastante floxiño, xoves é un día de traballo, entón non había moita xente, pero onte hoxe está a xente animada. Polo seu posto houbo tamén autores para asinar e presentar o seu libro. A Manuel Esteban asinando os seus libros, e, si, eso tamén dá un pouquichiño de empuxe. E apunta que nesta feira non houbo un único xénero que se levou a maior parte das vendas. É moi diversa, moi diverso. A ver tanta xente, pois é moi diversa. Bastante infantil e despois nada, novela negra, narrativa, a verdade que é moi diverso. Polo que tampouco houbo un título que foi un superventas. A ver, a xente tamén se fía moito das recomendacións. Eu, estar aquí no Concello en Rianxo, pois intento falarlle dos autores daqui do Concello, claro. E como recomendación... Óscar Reboiras. Ese é verdad que vendín todos en galego e todos en castelán, é tipo novela negra, un autor xa, co seu primeiro libro, pero moi, que lle gusta moitísimo a xente. Suelo recomendar máis autores daqui, ou máis galegos, ou do Estado, non? Pero, a xente ven buscando un poquichiño de todo, mirar o que lle apetece levar. Moitas veces veñen a descubrir libros. Quen fai un balance positivo do seu paso pola Feira do Libro de Rianxo, xa que afirmou que sempre vale a pena estar nela.